A Xunta de Voceiros do Concello de Pontevedra definiu como será o pleno que se celebrará o vindeiro luns 8 de xaneiro, unha sesión na que se debaterá a moción de confianza presentada polo alcalde. Se fará unha intervención pola miña parte, obviamente, para defender a miña a alcaldía, obviamente, neste momento asistente, e logo despois intervirán todos os grupos en dúas quendas e ao final o alcalde rematará e someterá o asunto a votación. Se a moción de confianza conta con máis votos a favor que en contra, quedarán aprobados os orzamentos municipais pro 2024. De ser ao revés, abrirase o prazo dun mes para que a oposición, Partido Popular e PSOE, intente dar forma a unha moción de censura. Volver a facer un chamamento a que permitan que o Concello funcione ou, se non, presenten coherentemente unha moción de censura e por eso poño o meu cargo a disposición. Non é unha cuestión baladí. Estou poñendo o meu cargo a disposición da corporación. A pesares de que os socialistas aseguraron en varias ocasións que non farán alcalde o popular Rafa Domínguez, Fernández Lores non desbota que a moción de censura e o cambio de goberno callen no Concello de Pontevedra. Será porque non lle deixa, porque na práctica a nivel local de Pontevedra están chegando a acordos continuamente para boicotear o funcionamento do Concello. Hai que ser moi ingenuo para pensar que non se poidan poñer de acordo nunha moción de censura. Sobre todo se nos temas tan relevantes que eles consideran relevantes están de acordo ou se poñen rapidamente. O rexedor recordou que unha nova prórroga dos orzamentos de 2022 compromete as prestacións e os servizos municipais e insistiu na importancia de aprobar as contas pro 2024.